Viñemos ao Asteleiro Garibaya, que era de meu bisavó, co curso de cine, de cinema con smartphone en Outes. Estamos gravando sobre os asteleiros da carpintería de Ribeira. Centrámonos no do Garibaya máis no de Marifou, porque o de Marifou vaise reformar en breves e o de Garibaya era dos meus antepasados. Estamos en un sitio emblemático no Museo do Pobo Galego, na Sala do Mar, e aquí hai un apartado importantísimo que é o da carpintería de Ribeira, non? E aquí, concretamente, en este expositor, lembrase este oficio que foi a principal actividade económica do Concello de Outes durante, podíamos decir, de séculos, non? Aquí chegou a haber ata 45 talleres, era a zona dos carpinteiros cos pés mollados, porque carpinterías había en toda Galicia, pero os que traballaban a pé do mar eran os carpinteros de Ribeira, non? E moitas veces, cas mareas vivas, pois traballaban cos pés na agua. No mar de Outes, en xeral, había, como decíamos, moitos carpinteiros, pero sobre todo eran sagas familiares. Había dúas sagas que se chamaban os Bolato e os Maneiro. Unha destas sagas, precisamente, foi a dos Garibaya. O taller dos Garibaya, na ensenada da Bogalleira, é unha preciosidade, todavía se conserva, está nun sitio único. Se facían barcos de todo tipo, desde pequenas gamelas a lanchas seiteiras, dornas, pailebotes, bergantíns, polacras. De aquí saliron moitísimas embarcacións de todo tipo para toda Galicia e mesmo para o resto de España, non? Houve unha demanda enorme de barcos, pequenos barcos de vela, os pailebotes, que se fixeron como rosquillas. Fixéronse moitísimos barcos para Vigo e Coruña, fixéronse aquí no Freixo. Casi todos os talleres de Galicia había carpinteiros do Freixo, de Outes en xeral. A maioría desta xente prácticamente non sabía ler ni escribir, sin embargo, eran capaces de ter nas súas cabeciñas, en algúns planos que tamén tiñan, pois toda esta información que se transmitía de pais a fillos, e solo de pais a fillos, e moitas veces nin eso, eran moi celosos coa súa información e que non salía daquele entorno, non? De dos anos 40 ou 50, xa cando entrou a fibra, outro tipo de sistemas, foi a decadencia, e actualmente, por desgracia, pois, prácticamente non se fan barcos de madeira. Contactamos con Félix porque eu o coñecía e era a persoa máis adecuada para que nos falara pois da relación que había entre, bueno, os meus antepasados, co mar, as ferramentas, o estilo de vida daquela época. Atopámonos ahora mesmo na seca de Broña. Digo isto porque en esta zona foi onde se fixeron as embarcacións máis grandes que incluso cruzaron todo o Atlántico e chegaron hasta Sudamérica. En esta ensenada que ten unha superficie moi corta, 500, 600 metros, pois antigamente, na primeira época do século XX, aquí atopábanse máis de 25 estaleiros. Destacamos as 12 carpinterías de Ribeira porque o común denominador era a construcción en madeira, é dicir, eran naves ou construcións que ao final valíanse de elementos como pode ser a pedra para facer esos muros litorais, ese peirao, pero a maiores da construcción desos tinglados de madeira para protexer a embarcación. Neste caso, na carpintería de Ribeira de Outes, o tinglado é bastante característico, posto que é un espazo aberto, de moita altura, o que define tamén esa dimensión das esloras das embarcacións que aquí se construían e que únicamente está cuberto. Existe unha transferencia tecnolóxica entre a construcción da embarcación e a construcción da edificación. É verdade que conforme empezamos a ver as diferentes construcións, fixábamos
no que sería a construción das fachadas, a construción das cerchas, a construción dos propios pilares, e como é verdade que funcionaban como un sistema estructural coherente, pero o detalle constructivo entablaba un diálogo co ensamble constructivo da embarcación. É dicir, o que fala é da sabiduría do carpinteiro de Ribeira a hora de traballar con material, coa madeira. Eran os mestres carpinteiros. Polo tanto, esquecíase o medo e, igual que facían unha embarcación, construían unha edificación. Vamos a ver, Paula, ahora mismo estamos, sabes, na seca de Broña. Para ir hasta o Requeixo, pois temos que pasar, lóxicamente, a Praia de Broña, temos que pasar varias ensenadas, temos que pasar o asteleiro Pepito Farei, moi típico tamén daqui, pero aí pois entramos nunha ensenada moi grande, que ali non solamente había un asteleiro, había 5, e o de teu avó era o último de todo. Que quere dicir isto? Quere dicir que tiña un pouquinho máis de complicación, porque tiña menos altitude de auga, e ali teu avó pois fixo grandes embarcacións, e digo grandes que en esa época, principios do século XX que estamos falando aquí, embarcacións grandes, consideramos embarcacións de 20 metros, 25 metros. É unha sorte poder levar a cabo a rehabilitación deste estaleiro tradicional. Supón un hito en canto á defensa do noso patrimonio marítimo e en canto á posta en valor dunha edificación tan característica como ela. A nivel de concepto de arquitectura, o único que intentamos facer é respetar o que é o existente, intentar entablar un diálogo co que xa existía, é dicir, con esta madeira, coa súa disposición, con tal e como van colocado cada un dos pilares, mantendo esas formas e intentando reconvertir ese espacio interior, para poder crear para outes como a gran sala do patrimonio marítimo, e que dende aquí sexa casi como o punto, falando en lenguaxe náutico, como a botadura dese andar, dese camiño de cara ao patrimonio marítimo, onde se poda falar de como se construían as embarcacións, onde tanto os rapaces da comarca, que engloba tanto a ría de Muros e Noia, como a ría de Arousa, podan vir aquí e podan empaparse desa sabiduría que se está a perder, onde os carpinteiros de madeira traballaban cunha ferramenta característica, que podan observala, que podan entender con diferentes vídeos como se construían esas embarcacións, e que a maiores esa arquitectura dea un paso máis, sexa unha arquitectura contemporánea que faga un diálogo entre o pasado, entre os oficios, entre o saber facer dos carpinteiros de Ribeira e unha nova peza de arquitectura que dea un punto máis en Outes en prol dunha arquitectura máis vanguardista. O que máis me gustou gravar foi cando estivemos o primeiro día no asteleiro gravando a Óscar máis a Félix, porque as cousas que contaron foron moi entretenidas e gravar foi moi difícil, máis fácil a vez, porque tiñas que estar agarrando a cámara para que non se movera, intentar que non se movera. Non sei, estaba algo nerviosa, pero despois foi ben.